Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos todos a Sempre en Galicia este domingo 5 de outubro. Está comigo Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, o tempo non nos acompaña moito hoxe, O tempo non nos acompaña, non? Está unha tormenta daquelas. Temos 19 grados con choivas e tormentas. Bueno, esperemos que se arregle, pero 19 grados está ben, non? Está ben. Frío non fai. Non fai frío, pero a choiva é tremenda, eh? Claro que sí. En Santiago de Compostela, se queres saber, na capital de Galicia teñen 17 grados soleado, Ana. Soleado en Santiago de Compostela, eh? Que cousa curiosa. Bueno, empezamos con Sempre en Galicia con esta muiñeira, precisamente muiñeira carballesa. Estáse a falar, discutir e escribir moito estes días en España sobre a migración. Todo debido a ese reparto, entre comillas, que o goberno español pretende en distintas autonomías acollan a un número determinado de xentes que chegan a España con solo o que teñen posto, sobre todo xóvenes, empuxados pola necesidade, as guerras ou os desexos de unha vida mellor. Tamén hai quenes queren facernos recordar que os galegos fomos un país de emigrantes, pero que foi distinto, porque nós emigrábamos con papeles e integrábamonos. A verdade, amigos, é que tanta mentira e terxiversación non pode ser solo ignorancia. Ten que haber moi mala fe e, por suposto, unha ideoloxía xenófoba. Integrábase a xente que viña de Galicia. Ás veces sí e ás veces non. Os que migraban a estas terras de América, no mellor dos casos, tiñan un veciño, un parente, un tío que os reclamaba e que ás veces, por suposto, tamén o explotaba.
Pero tamén conocemos, e non un, nin dous homes e mulleres que nos anos 70 emigraron a Alemania ou a Suíza e ninguna palabra aprenderon de alemán, aínda que botaran ali 10 ou 15 anos. Sucede que non iban a aprender idiomas, iban traballar arreo para aforrar moito e volver á súa terra canto antes para xuntarse cos fillos que quedaban a cargo da avoa. Non iban ali para ser franceses, alemanes ou suizos, querían ser galegos, traballar e aforrar cartiños e volver aos seus lares. Distinto era os que viñamos para estas praias, era moi distinto. O idioma era máis parexo, xuntábamonos en reunións de veciños, facíamos festas, inaugurábamos centros amoreas para integrarnos colectivamente e incluso foron formándose matrimonios onde un dos dous era galego pero o outro era o italiano ou mesmo criollo. América, amigos, quedaba moi lonxe de Galicia, como para ir todos os anos o día das festas ou por Navidade, como fan os que emigran a Europa. Pero nós integrámonos sempre con papeles, emigrábamos sempre con esos dichosos papeles, ás veces sí, ás veces non, pero chegar a estas praias todo tiña arreglo. E os exiliados? Bueno, aí a cousa cambia, porque a súa situación é aínda máis clara, porque os barcos tan só podían levar pasaxeiros con papeles. Que papeles podía ter un exiliado, un fuxido ou un refuxiado? O seu documento de identidade a veces é pouco máis. Aqueles que fuxían do fascismo e da cadea simplemente chegaban a donde podían, por desgraza deles e por vergonza de España. E aqueles con sorte eran recibidos como refuxados en países como México, Argentina, Uruguai e algún outro que os recibían como merecían, é dicir, como loitadores antifascistas, e dándolle unha nova vida a todos os que aquí chegaban. Esperaban, sin embargo, que iban para Francia, para Europa. Esperaballe en Francia un campo de concentración ou ir a pelexar xunto a Alemania coa División Azul e morrer en Leningrado en condicións extremas. Agora en España sucede ao revés, e notase unha especie de aporofobia e rexeitamento ás persoas que chegan pobres. Se teñen cartos, non teñen problema coas persoas que chegan estranxeiras como leven cartos, sobre todo se esas persoas son blancas. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderonlle o carro e as leiras que il tiña, deixaron o sollo ca roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me dado. Eu vou polo mundo pra ver de ganalo. Galicia está prove e Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes. Aquel que non veu nunca máis que a propia ignorancia o consome. Ánimo, ánimo, a quen se muda Dios lo axudará.
ancora vamos de Galicia lonxe, veresdes que tornemos o que medran os robres. E ancora vamos de Galicia lonxe, veresdes que tornemos o que medran os robres. Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes. Mañán é o día grande, o mar amigos, mañán de un nos acoxe. No sembrante alegría, no corazón o esforzo, e a campana armoniosa da esperanza. Lonxe, tocando amor. Este vai, sei aquel vai, sei e todos se van. Galicia, ai, sin homes quedas que te poidan traballar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. O cemiterio coruñés de San Amaro acolle, dende fai uns días baixo a súa nobre terra, os restos mortais do pintor, ilustrador, crítico de arte e libreiro coruñés Francisco Miguel Fernández Moratinos, asesinado pola xenreira franquista o 29 de setembro de 1936, acusado, entre outros cargos, de marxista. O seu corpo mutilado apareceu tirado en un monte da parroquia de Berto, en Bergantiños. Ali o deixaron. Pero non deixaron só un xenial artista, senón tamén o testimonio máis deleznable do odio e da carencia de compasión. Facendo uso da amizade cristián, o párroco de Bertoa, de orixe portugués, Narciso Coello, sumido en solidaridade e valentía, fixo posible que Francisco Miguel fora enterrado no cemiterio parroquial. E ali estuvo, hasta que a Asociación da Recuperación da Memoria Histórica encontrou o seu túmulo, inhumados. A urna cos seus restos, amigos, foi levada en emotivo e silencio a procesión fúnebre ata o cemiterio de San Amaro nos brazos do poeta lucense e exdiputado nacional Miguel Anxo Fernán Velo, que non levaba tan só os restos de un gran artista galego, senón que levaba envolto na bandeira galega a decencia, o honor, a ética, e o doloroso testimonio de crueldade máis inhumana, porque os seus enemigos, os seus asesinos, nunca foron xulgados. Miguel Anxo está ao outro lado do teléfono porque queremos conocer un pouco máis sobre ese galego
que recorriu as galerías máis importantes do mundo, codeándose co máis granado do arte como Picasso, Diego Rivera, Alfaro Siqueiros e Frida Kahlo, para vir a deixar a súa vida en un humilde monto da súa terra, que agora este home repousa ao lado de outros grandes homes da nosa cultura como Pondal, como Curros, como Murguía, como Soane. El foi un mártir máis, como tantos en esa España que non debe repetirse, pero que é necesario saber a verdad, todas as verdades. Miguel Anxo, gracias por atendernos. Para min é un placer estar con vos, é un placer dirixirme a tantos ouvintes como ten este programa radiofónico que é parte da historia de Galicia. Miguel Anxo, un acto extremadamente emotivo, pero moi triste, 80 anos despois de ese suceso, verdad? Sí, foi un acto moi emotivo porque despois da entrega dos restos aos familiares de Francisco Miguel, que viaxaron dende México e dende Estados Unidos á cidade da Coruña, despois dese gran acto solemne de entrega dos restos, pois houbo o enterro xa, o soterramento no cemiterio de San Amaro, xusto ao lado, ademais, da tumba de Manuel Murguía. E, por tanto, ali realizouse pois un acto de xustiza, de reparación, tendo en conta que estábamos enterrando os restos dun dos máis grandes artistas plásticos, pintor, da vanguarda galega de comezos do século XX, un pintor que, como xa ti mesmo dicías, foi amigo de Pablo Picasso, foi amigo do gran poeta peruano César Vallejo. Vallejo escribiu un artigo nun xornal de Lima, onde el colaboraba, e xa se refería a Francisco Miguel como pintor, como un pintor ultraísta, porque no tempo de formación de Francisco Miguel, pois, como fixo Lorca, porque hai unha certa concomitancia con Federico García Lorca, que tamén foi asesinado no mellor da súa vida, e cunha obra futura por facer de gran valor, como no caso de Francisco Miguel. Un explorador das formas, un explorador nun momento en que estaban fervendo as teorías expresivas na plástica, o ultraísmo, o surrealismo, en fin, todo. E César Vallejo foi un dos primeiros en valorar a calidade artística de Francisco Miguel. Miguel Anxo, que sentiches levar nos teus brazos os restos dun mártir? Pois a verdade que aí mistúranse moitos elementos, unha gran emoción, unha gran responsabilidade, era un momento no cal estaba presente o pobo da Coruña, había moitos pintores, artistas, autoridades, a alcaldesa da Coruña, o alcalde de Oleiros, o alcalde de Carballo, o presidente da Diputación, en fin, foi un acto dunha gran solemnidade. E un sentía, pois, tamén como lle afloraban as vaguas, non? Porque realmente cando se realiza un acto de reparación e están ali os familiares e está ali tanta xente presente, pois, en fin, foi un día histórico. Foi un día histórico non só para a historia da Coruña, da propia localidade, senón para a historia de Galicia e para a historia da arte internacional. Tivo eco na prensa de México, tivo eco en Francia, ou seja, Francisco Miguel é un pintor que pasa do local ao universal, e que se converte nunha referencia do movimento vanguardista da arte galega de comezos do século XX. Miguel Ángel, hai quen pon en dúbida o traballar a forma de traballar
da Asociación de Recuperación de Memoria Histórica, pero pregúntase, sería posible dar cos osos de Francisco Miguel se non fora esta asociación? Non sería posible, porque esta asociación que leva realizado acaba de cumprir 25 anos de existencia e leva realizado 1.700 exhumacións por toda España. Entón, esta asociación conta coa xente cualificada, con expertos, verdadeiros expertos en arqueoloxía, en fin, no tema forense de análise de restos, e conta cos millores expertos que hai hoxe en día que colaboran coa asociación. E, por lo tanto, aquí houbo un proceso de investigación no cal eu particularmente estiven involucrado. O Francisco Miguel e os outros 3 homes, compañeiros tamén asesinados, que foron trasladados da Coruña a Carballo, a Bértoa, apareceron os 4 corpos no denominado Campo de Morgade, en Queo de Arriba, en Bértoa, pois foron previamente torturados, e, por lo tanto, aquí antes ti comentabas o papel xugado polo cura de Bértoa, Narciso Coello de Portugal, que quixo el, por decisión persoal del, pois darlles unha sepultura digna. E houve unha colecta, pois os veciños de Bértoa colaboraron nesa colecta para realizar 4 cadaleitos, mesmo con tapa de cristal, coa máxima calidade, foron enterrados neses 4 cadaleitos nunha foxa común no cemiterio de Bértoa. E ao cura de Bértoa, a don Narciso Coello, unha vez elementos falanxistas da zona souberon do enterramento con esa calidade, con esa dignidade cristián, en definitiva, pois o cura foi obxecto de persecución e foi obxecto dunha malleira que casi lle quita a vida. Claro. Miguel, a súa muller, Sira Alonso, tiña 3 fillos, tuvo que marchar con eles escapada para México. Pero conta no seu diario, entre outras cousas, conta que lle dixeron que o seu marido, que Francisco Miguel, tiña a cabeza destrozada e as súas mans mutiladas. Eso lévanos a pensar, eso da mutilación das mans, lévanos a pensar posiblemente que os seus asesinos coñecían a súa actividade de pintor. Pode ser así? Sí, é así perfectamente, porque el, Francisco Miguel e a súa muller, Sira Alonso, pasaban os veráns en Santa Cruz de Liáns, en Oleiros, e ali era coñecido como pintor, non? E chamábanlle de forma despectiva, algunhas persoas chamábanlle o mexicano, sabían do seu oficio artístico. Era unha persoa, tanto el como Sira Alonso eran persoas moi elegantes, eran unhas persoas cun gran don de xentes, e iso tamén causaba, pois, tal vez, certa envexa. E el que tivera unha librería na Coruña que creara con 20 anos. Con 20 anos el crea na Coruña, na Rúa Real, unha librería especializada en libros de arte. El era obxecto tamén, pois, dunha envexa moi especial. E a súa posición como republicano, a súa posición dialogante cos galeguistas da súa época, mesmo cos irmandades da fala coruñesas, co seu grande amigo Álvaro Cebreiro, que foi o que escribiu o manifesto máis alá con Manuel Antonio, en fin, que non era unha persoa ben vista polo movimento reaccionario, polo movimento de carácter fascista, que naquel momento, en 1976, pois, en Galicia, que non houbo resistencia ao golpe de Estado, prácticamente non houbo, en 2 días
Galicia estaba na denominada zona nacional. Sen embargo, houbo moito odio, houbo moita xenreira, houbo moitos crimes levados a cabo, e Francisco Miguel, pois, que tiña un futuro como artista, un futuro sen dúbida de grande amplitude, pois foi obxecto deste crime, sí, evidente. Nese acto en San Amaro, Miguel, nese acto en San Amaro estuveron, entre outros, as autoridades, o alcalde de Oleiros, o alcalde de Carballo, o alcalde da Coruña, a alcaldesa da Coruña, en fin, pero tamén tuveron, como nos contas ti, os seus bisnetos. Eses homiños nacidos en México xa, que idea levan da Galicia de hoxe? Que idea levaron para a da Galicia de hoxe? Eu coido que levan unha idea pois excelente, porque estaban os netos e os bisnetos, unha bisneta, por certo, que é xornalista, e hai un neto que é tamén pintor, levan unha idea de todo o agarimo que recibiron da xente, das autoridades, e levan ademais un sentimento de liberación, de misión cumprida, realización da xustiza, porque Francisco Miguel, que eles coñecían, porque Sira, Alonso, Miguel, vamos a falar que se exiliaron en México, pois daban noticia de Francisco Miguel, e por tanto sentiron unha gran satisfacción e unha gran liberación pola misión cumplida que ali tivo lugar. Miguel, vamos a falar un pouco do teu que facer como poeta. Fundaches en Carballo a edición Espiral Maior. Foi algo así como un empuxe cultural para a comarca de Bergantiños e tamén para Galicia, claro. Pero foronse publicando cantidad de libros amparados ou polo menos presentados aí en Espiral Maior. Eso dache pulos para seguir con esta idea de darlle un empuxe a nosa cultura, sí? Sí, en Carballo creouse Espiral Maior Foro, que é un espazo multicultural ou multifuncional, porque aí fanse exposicións de pintura, fanse presentacións de libros, se creouse un clube de lectura, que naquel momento, cando se creou, non había ningún clube de lectura en Carballo, creouse un seminario de estudos sobre Eduardo Pondal, un seminario especializado, pero no cal tamén poden participar as persoas que así o desexen, e levanse a cabo actividades culturais sobre todo abertas de participación, non? Que poda ser tamén un feito creativo e un feito de coñecemento. En fin, para Carballo, que Carballo ten unha programación cultural importante, pois foi un grao de area máis nesa ansia de facer da cultura un lugar de encontro de todo tipo de persoas que sintan curiosidade, que queiran participar, que queiran establecer diálogo, establecer coñecemento. O clube de lectura é unha maravilla porque participan persoas, mesmo veñen persoas de fora de Carballo, veñen persoas que forman parte do clube de lectura, que veñen de Santiago de Compostela, que veñen de Lugo, que veñen da Coruña. Entón, créase un gran círculo que, en fin, que ten como resultado pois un enriquecemento persoal para todas as persoas que ali participan. Miguel, falar de Miguel Anxo Fernambello é falar de un dos mellores poetas galegos da actualidade, pero tamén é falar de premios, e as probas me remito, porque conseguiu o Premio Nacional de Poesía, Premio da Crítica en 2 ocasións, Premio Esquío, Premio Martín Codas. Realmente é importantísimo a cantidad de premios. Eu creo que tens que ter unha biblioteca especial para guardar tantos pergameos e tantos títulos. Pero hai un
hai un premio que nos chega fondamente aquí a Sempre en Galicia, sobre todo a todos os que fixemos de alguna maneira este programa de Sempre en Galicia. Porque no mes de setembro, Miguel Ángel Fernández Vello consigue o primeiro premio Florencio Delgado Gurriarán, o poeta de Valdeorras, que era nun principio, alá por 1950, un dos editorialistas do noso programa Sempre en Galicia, que mandaba desde alá de México e desde Estados Unidos. Por eso queríamos nomearte ese poema, ese premio teu, A Porta da Casa que se abre. Contanos un pouquiño como se dá todo eso. Pois é un que para min é unha revelación saber que o Florencio Delgado Gurriarán colaboraba co Sempre en Galicia. Realmente faime moita ilusión saberlo, ¿no? Porque o meu nome, a través deste premio que convoca a Fundación Florencio Delgado Gurriarán no Barco de Valdeorras, pois o meu nome xa vai unido a él, e é para min un honor, e bueno, para min, pois, Digoche eso porque era moi amigo de Emilio González López e de Luis Tobío, pero un dos primeiros editoriales que él facía lá polos anos 50, sí. Claro, perdiuse todo, verdad? Pero ten para nós unha importancia tremenda. Por outra parte, foi dedicado o Día das Letras Galegas, que o patronato celebrou, o noso patronato aquí en Montevideo celebrou con moitísimo, con altura, como sempre. Miguel Anxo, outra reflexión. Como ves esa chegada masiva de inmigrantes a Galicia desde África, desde o Corno de África, ou mesmo desde Sudamérica? Pois, en fin, está habendo, no caso dos emigrantes de América, da América Latina, pois é un retorno, é unha forma de retorno. Están regresando a Galicia e hai un programa especial da propia Xunta de Galicia pois para favorecer ese retorno netos, bisnetos de emigrantes galegos no seu día, e tanto Galicia como España no seu conxunto necesitamos que os inmigrantes se incorporen á sociedade porque producen riqueza. En definitiva, producen riqueza. O aumento das percepcións na seguridade social, e afianzar a posibilidade dun futuro de crecemento que xa se está producindo, pero sobre todo un futuro de crecemento económico, pois ten que vir forzosamente, porque os índices de nacementos, os índices demográficos, tanto en Galicia como en toda España, están baixando en moitos casos de forma alarmante. Precisamos carga de traballo, precisamos asegurarnos un futuro económico, as pensións do futuro, benvidos sexan os latinoamericanos de familias galegas que nos deu día foron recibidos nos países americanos, benvidos a Galicia agora de novo, e os inmigrantes en xeral, porque nos van a asegurar o futuro. Miguel Anxo, o tempo é ouro, na Radio Mais sempre digo o mismo. Gracias polo teu tempo, por estes minutos aquí en Sempre en Galicia. Saludos desde Bos Aires, saludos desde Montevideo. E bueno, si podes, se pasas pola calle Coruña, dalle un abrazo a Brañas, que estará sentado aí na porta do Mexillón, que esperando algún día poder recibirnos. Gracias, Miguel Anxo. Darei yo da túa parte. Bueno, moitísimas gracias. Parte, moitísimas gracias. Vamos a poñer un pouco de música, Vamos a poñer o baile do Noro, de Xavier Díaz. Moitísimas grazas e unha forte aperta para todos vos. Axúdademe a cantar, axúdademe a cantar, axúdeme o que quixere, axúdademe a cantar, se non vou enrouquecer, se non vou enrouquecer, ai a la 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 la.
esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o vosso bailar me alegra. Se o vosso bailar non fora, non estaba nesta terra. Logo cantas, logo bailas, logo cantas, logo bailas, logo te lo pelixeiro. Logo me faz arrimar as miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Vai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o vosso bailar me alegra. Se o vosso bailar non fora, non estaba nesta terra. Cantares e máis cantares, cantares e máis cantares, cantares e de cantares. Teño a ucha nova chea, e un costal por desatar, e un costal por desatar. Vai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o vosso bailar me alegra. Se o vosso bailar non fora, non estaba nesta terra. Esta vai por despedida, esta vai por despedida. Hoxe aquí non canto outra. As señoras que me oian, do xuma non me oian outra, do xuma non me oian outra. Ai, la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o vosso bailar me alegra. Se o vosso bailar non fora, non estaba nesta terra. Bueno, despois desta canción tan bonita de Xavier Díaz, vamos cas novas que nos chegan dende Galicia. Sempre intentou o emigrante superarse, esa esperanza de chegar a un pouco máis. Como neste caso, un marfileño que chegou a Galicia en unha patera e chegou a ser patrón, dono dunha empresa. Sí, pero esta é unha historia preciosa. A ver, contanos. Adama Traore, así se chama este rapaz. Adama Traore naceu en Costa de Marfil, ten agora 29 anos e vive en A Estrada. É dono dunha empresa de andamios na que dá traballo a outros inmigrantes. Unha historia que de final feliz neste caso, pero claro, que é digna de ser contada. A pobreza levouno a buscar outra vida fora da súa terra. Levoulle, escoita ben, 2 anos e medio chegar a Galicia. Que barbaridade. Pasando por situacións extremas. De Costa de Marfil pasou por Mali, Níger, Libia. Ali en Libia estivo
varias veces encarcerado, pero non en cárceres do goberno, senón en casas particulares. Claro. Había xente que se dedicaba a meterte no cárcere, que era unha habitación da súa casa, para pedir rescate á familia. Dábanche un pan ao día e auga salgada para beber. Cando logrou escapar, partiu nunha patela e chegou a España. Pasaron 8 anos. Traballou incansablemente no que poido e conseguiu finalmente emprender un negocio pola súa conta. Hoxe, anos despois, ten unha familia en A Estrada e un negocio que leva o nome do seu pobo africano. Que che parece? Preciosa historia. Preciosa historia. Un home que tantos peligros pasou, non? Moitísimo. Claro. Bueno, unha película sobre a illa de San Simón, Ana. Si, estreouse, titúlase justamente San Simón, estreouse no Festival de Cine de San Sebastián, unha película que este mes chega ao Festival de Cine de Ourense. O seu director, Miguel Ángel Delgado, fixo un interesante traballo de investigación. Consultou arquivos históricos, consultou tamén ao Grupo de Historia Moderna da Universidade de Santiago de Compostela, a organizacións de memoria histórica e incluso contactou con familiares das vítimas. Durante 7 anos, a illa de San Simón foi un centro de reclusión franquista, como falamos aquí na audición o pasado domingo, e o director do filme expresou que con isto quixo reivindicar a illa como un lugar de memoria. Dixo Miguel Ángel Delgado: cando pisei a illa de San Simón por primeira vez, a emoción foi sobrecolledora. Outro caso tamén importante, verdad? Bueno, declarada de interés turístico nacional, comenzou o San Froilán, atención luceses, Comezou en Lugo e se estenderá ata o vindeiro 12 de outubro. Mírate, 8 días de festa. Sí, é unha das festas máis importantes da cidade lucense. A lectura do pregón está a cargo da xornalista María Cristina Lombao Ramos. Pero hai outras celebracións, ademais do San Froilán, por Galicia, outras celebracións que terán lugar neste mes de outubro. Só por mencionar algunhas, a danza das espadas en Marín en torno á figura de San Miguel, a festa da mazá en Redondela, a festa do marisco de Ogrove, a festa da pataca en Vilar de Barrio e a festa dos callos en O Porriño. Tamén está a feira do mel en Narón e a festa da fava en Lourenzá. Claro, por festa que non sexa. E ademais gastronómicas varias delas. Bueno, empezou outra vez o clásico FIOT, o Festival Internacional de Outono de Teatro, non? Sí, que se fai todos os anos en Carballo e que se desenvolverá ata fins do mes de outubro, ata este fin de mes nas salas de teatro, pero tamén nas rúas. Claro. Tamén haberá teatro nas rúas e tamén haberá excelentes espectáculos de narración oral. Todo un mes no que o teatro é protagonista nunha actividade cultural destacada que cada ano presenta Carballo. Que ben, non? Que ben. Bueno, vamos a escoitar esta foliada. Morena, bonita sin amor, que
Bueno, vamos cas cousas do Patronato. Ana, antes de nada, gustaríame que nos comentaras un pouquiño esa actividade de contacontos que se celebrou o pasado venres co nome de Coloreando Sí, Historias. unha actividade que estivo preciosa, as compañeiras do Obradoiro de Contacontos desgranando historias a medida que as distintas cores lle extraían os relatos á súa memoria. Un traballo precioso e coidado da man da coordinadora do Obradoiro, Susana de León. E agora o que temos por diante. O 17, o venres 17, temos ás 19 horas a exposición de caricaturas do xornalista e comunicador Jaime Clara. A inauguración será o día 17, pero a exposición estará logo para poder ser vista, quen non poda ir ese día, ata o día 10 de novembro, a partir das 3 da tarde no Patronato. No horario do Patronato. No horario do Patronato, de 15 a 20 horas, 19:30 diríamos, porque ás 20 pechamos o Patronato. Entón, 17 de outubro ás 19 horas, exposición de caricaturas de Jaime Clara. Logo, máis adiante, xa sobre fin de mes, xa falaremos. Aquí falas das viñetas de Castelao. Exactamente, imos facer, bueno, ti sabes que este ano é o ano Castelao, nese marco faremos unha actividade para dar a coñecer as viñetas de Castelao, esas debuxos que teñen unha letra logo que refire ao debuxo, que moitas veces amosa a retranca, moitas veces o humor, moitas veces tamén é unha moitas é unha denuncia, verdad, de situacións, das injustizas, etcétera. De maneira que esa tamén vai ser unha actividade interesante, pero xa máis sobre fins de mes. O sea que xa iremos anunciando eso. Sí. Pois veña, entonces máis música, ¿no? Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar do que vivir toda a vida preso, escravo e a calar. Como as aves, e paso a
pasar polos lugares como vento na area, abrir todas as ventanas, coa escravitud de acabar. Polas rúas das ciudades hei de pasar a cantar, traguendo na mau dereita a espada da libertad. Como se un navío entrase de súpeto na ciudad, traguendo a voar no mástil bandeiras de libertad. Hei pasar polos lugares como vento na area, abrir todas as ventanas, coa escravitud de acabar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Recórdanos o noso amigo Monterroso de Besa que o pasado 27 de setembro cumpríronse 50 anos da inauguración do Monumento a Castelao na súa vila natal de Rianxo. 50 anos do Monumento a Castelao. Atopas en Rianxo, un monumento a Castelao no Paseo de Ribeira. Foi difícil ese acto por varios motivos. Relata Monterroso que foi cuestionada mesmo a colocación do monumento por coincidir co día que se conmemoraban os derradeiros fusilamentos do franquismo, que era un día de loito para a democracia, xa que se tratou de fusilamentos consecuencia de xuizos militares sumarísimos sen posibilidade de defensa. Mais o grupo que levaba o monumento entre os que se topaba o propio Monterroso argumentou que o propio acto de colocación era un desafío ao réxime, non unha festa, senón un acto patriótico galego onde só a nosa bandeira envolveu o busto por inaugurar. Pola nosa parte, desde sempre en Galicia, queremos lembrar máis detalladamente como se chegou á colocación do monumento. O proceso iniciouse 5 anos antes, cando nun artigo publicado na revista Chan propónse que se instale en Rianxo un monumento a Castelao e o Patronato da Cultura Galega ofrécese ao Concello rianxeiro para realizalo. O busto, obra de Xosé Escudero Couceiro, partiu de Montevideo no buque Cabo San Roque con destino a Vigo, baixo a responsabilidade de Xosé María Fornos. É transportado logo a Rianxo e depositado na casa de Teresa Rodríguez Castelao, irmá do rianxeiro. Por desexo de Teresa, o busto foi colocado no Paseo da Ribeira, a poucos metros da casa na que viviu Castelao na Rúa da Baixo, coa idea de que o monumento puidese verse desde a fiestra da casa familiar que dá a Ribeira. O proceso de colocación do busto pode leerse na páxina web do Consello de Cultura Galega. O seguinte xa é texto. A finais de setembro de 1975, o pequeno pobo de Rianxo converteuse no epicentro dun acto histórico. A homenaxe a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao no 25 aniversario do seu pasamento, mercé a instalación dunha estatua sufragada polo Patronato da Cultura Galega de Montevideo e que Agustín Sixto Seco na época consideraba como a primeira erguida a un exiliado morto no desterro inaugurada no Estado. Este evento non só foi un recoñecemento ao legado dun dos maiores símbolos da identidade galega, senón tamén
unha demostración de resiliencia fronte aos obstáculos impostos polo réxime franquista. A través da documentación exhaustiva preservada, coñecemos o complexo proceso de organización que implicou colaboración transatlántica, negociacións con autoridades e unha paixón compartida por honrar a memoria de Castelao. O 27 de setembro de 1975, día sinalado para a colocación do busto, as forzas policiales ocuparon Rianxo co obxectivo de controlar a avalancha de xente que chegou de moitas partes enchendo a vila de bandeiras galegas. Ata aquí o que sinala o Consello de Cultura Galega, e lembrámonos que o encargado de descubrir o busto foi Ramón Otero Pedrallo, gran amigo de Castelao. Otero Pedrallo estaba delicado de saúde. Semanas atrás estivera hospitalizado, mais dixera: eu teño que ir a Rianxo, aínda que sexa nun cada leito. De feito, foi a última vez que asistiu a un acto público. Naquel intre, ao descubrir o monumento, Otero Pedrallo falou: en nome de milleiros de emigrantes, coas facianas cheas de quentura ou de friaxe, de labregos, de mariñeiros e de obreiros que en Montevideo teñen a súa mirada sempre dirixida á terra. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está emigrada, unha terra, un pobo e unha fala. Amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia, como hai 75 anos. Hasta o domingo que ven. Hasta o domingo. Unha terra, un pobo e unha fala. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.